Poder desplazarse sen dificultade por calquera vila ou cidade é un dereito do que todos deberíamos disfrutar. Sen embargo, isto non é así, e son moitas as persoas con mobilidade reducida que atopan trabas para pasear polo espazo público. O Concello de Oleiros ten unha especial sensibilidade cara a este tema, e por iso non deixa de buscar novas fórmulas para mellorar a accesibilidade do seu territorio. Ao longo dos últimos tempos se fixeron moitas sendas peatonales, porque antes quedan moitas carreteras que non tiñan ni sequera acera dos principales núcleos cara a praia, por exemplo, ou cara a outros núcleos onde se poden facer comercio, etc. Ademais, estamos facendo moitos postos de peatróns elevados que cumplen unha doble función, primeiro a de que poda subir un minusválido e cruzar a rúa, e tamén templar o tráfico, facer que os vehículos circulen máis lentamente. As persoas con mobilidade reducida atopan múltiples obstáculos arquitectónicos no seu día a día, dos cales a maioría das veces non somos conscientes. Accións aparentemente tan sinxelas como cruzar unha acera ou entrar nun establecemento poden ser máis complicadas do que parece. O tema dos rebaixes nas aceras é unha das principales trabas cos que nos encontramos as persoas discapacitadas, posto que unha cadeira de rodas non se pode acceder aos bordillos se non hai rebaixes. A nivel particular, pois hai moitos establecimentos que ainda teñen aqueles famosos escalós, aí vemos privados de acceder ao interior, e moitas veces temos que facer as xestións desde fora. Para evitar estas complicacións no espazo público, o Concello de Oleiros ten moi presente nas súas políticas o favorecemento de entornos accesibles, para que camiñar polas súas vilas sexa sinxelo para todo o mundo. O problema de accesibilidade é algo de voluntad propia. En todos os proxectos hai que ter en conta esta parte da accesibilidade e hai que ser sensible con ela. Por iso temos a moitos amigos, como este home que acabas de coñecer, Manuel, que nos axuda a hora de pasar polas obras e dicirnos se fielmente vai el poder pasar ou non. Porque nós, por moito que fagamos unha rampa, non temos unha silla de rodas para saber se vai funcionar e buscamos sempre axuda en eses extremos. Cando comenzaron a facer estas obras, pois medio me nombraron supervisor para ver se as rampas tiñan a inclinación suficiente, e, bueno, un pouquinho así en contacto cos traballadores e tal, mandábame probar coa silla, a ver, sube aí a ver se tienen a inclinación suficiente ou se vas a volcar ou non, tal. Agora o Concello de Oleiros está a traballar nun novo proxecto de reducción de obstáculos arquitectónicos que será presentado ao concurso Corta coas Barreiras. Saiu un concurso que se chama Corta coas Barreiras, era para vender un pouco a accesibilidade e todos os proxectos de accesibilidade que tiñamos no Concello e buscar un sitio. Se trataba dunha rúa duns 100 metros de longitude ou unha plaza hasta 1500 metros cadrados de superficie. Estivemos buscando ver cal era o mellor sitio onde presentarnos e decidimos que era nesta plaza do Exilio, que ten un problema singular cos seus escalóns que non dan acceso ás partes dos portais, aos negocios, etc. É unha zona onde, cando se fixeron os edificios, deixouse os soportales a distinto nivel que a praza. Entón, as dificultades de accesibilidade son moi grandes. Era un exemplo de resolución destes temas. Por iso, o Concello propón unha reforma para transformar esta praza nun espazo accesible, creando un itinerario peatonal máis seguro e armonioso. Se eleva a plaza, se eliminan os escalóns que tiña cara aos soportales, se fai unha rampa cara fora, e se dá un trato máis amable a toda a superficie da plaza. Os comerciantes van a poder seguir tendo as súas terrazas e, por outra parte, os nenos e os maiores van a ter un sitio para disfrutar chamado un parque sensorial. A idea do parque sensorial é fomentar o tacto, o gusto, a beber unhas pedras para poder tocar, unhas plantas duns colores chamativos e un pequeno estanque que tamén vai ter cores e vai ir modificándose ao longo do día desos colores. A idea é acceder a outro tipo de discapacidades que serán as sensoriales
Non solamente as discapacidades son de mobilidade, tamén son visuales e outros temas, e intentar dar un paso máis, e intentar tirar a pedra máis lonxe que o que se está tirando, ir lanzando cada vez máis lonxe a pedra. Corta coas barreiras é unha iniciativa promovida pola Asociación Novartis de apoio a persoas con esclerose múltiple. Coa convocatoria deste concurso, Novartis pretende facer unha chamada á cidadanía para que se sensibilice cos problemas de mobilidade, pois dun xeito ou outro todos estamos expostos a ver limitadas as nosas capacidades en calquera momento. O concurso de Corta coas barreiras é especificamente para a accesibilidade de persoas con esclerosis múltiple, para sensibilizarnos en cuanto a esta enfermedad, aunque tamén o problema da accesibilidade e mobilidade non ten que ver con só esas persoas de esclerosis múltiple, ten que ver con todas as persoas que nun momento da súa vida ou ao longo de toda a súa vida teñen ese problema de accesibilidade, porque a ninguén nos quita de ter un accidente, ter que estar nunha silla de rodas, ou a ninguén nos quita de ter unha operación, un accidente, romper unha perna en unha pequena etapa da nosa vida, ter esos problemas de accesibilidade e ser necesario obras como as deste tipo, por eso seguiremos por ese camino. O Concello de Oleiros ten recoñecido unha gran sensibilidade en temas sociales e concretamente na mobilidade, preocupouse de resolver os temas. As melloras que aquí se fixeron foron moitas, desde os rebaixes nas aceras ou nas beirarrúas, como queiramos chamarlle, hasta acceso á iglesia, por exemplo, que non se podía entrar dentro, fixeron unha rampiña para que ahora se pode entrar. Paradas para xente con mobilidade reducida, como é o meu caso. O castelo, antes non se podía ir máis que hasta o final da ponte, unha persona en cadeira de rodas, agora pódese entrar dentro del. Coa fin de evitar a discriminación de persoas con mobilidade reducida, o Concello de Oleiros seguirá a traballar na creación de entornos accesibles, na eliminación de barreiras e no favorecemento dun entorno igualitario. A necesidade de que calqueira poda se mover polo espacio público non ten que ser solamente os ambulantes os que poidamos movernos libremente, senón a xente que ten limitada a mobilidade debe de poder acceder ao espacio público como os demais. É un dereito incuestionable.